Bueno, quero dar as gracias por todo. Despois de tanto esforzo, ao final estamos aquí. E nada, gracias por ese apoio que nos dades a todos e eses mensajes que nos mandades. E esa xente que nos para por aí nos di que, cando vai empezar eso, que non sei que. Moitas gracias. E nada, bueno, xa estades vendo. Hoxe temos aquí a un piloto dali do pueblo, da Serra. E nada, e dos gordos, ademais. Aquí está Santos. Benvido, Santos. Moitas gracias por invitarme e porque fajades esta iniciativa nova. Moitas gracias, Santos. Nada, quería que foran o primeiro e nada, gracias por aceptar a invitación, que cando mandamos o mensaje e xa deixastes directo, sí, gracias e vamos. Agenda un pouco apretada e tal, pero bien. Sí, mas xa, é normal en mí. Xa é oficio. Sí. Vale, pois nada, moitísimas gracias tamén, bueno, pois por apoiarnos tamén, darnos esta oportunidade. E, bueno, ao final a nosa intención é pois darlle máis voz da que ten a xente da Serra, que ao final é importante, estamos como, é un pueblo que, bueno, non se conoce moito, e hai xente pois que vale moito a pena conocer e que fai cousas moi interesantes. Bueno, a primeira pregunta que falamos para ter sería, pois, que te inspirou para convertirte en piloto de rally? Desde pequenos a tema de andar vendo coches, revistas, colegio, amigos conocidos que iban a correr ou xente que conocía, que iba a ver os rallies e tal. Sempre desde pequeno, meu pai sempre me levou. A gente da familia corría xa ou...? Creo que non. Creo que non. Que nadie corría. De feito, cando yo dixen aos meus pais foi un pouco sorpresa, foi en plan, ti estás tolo, non sei que, non sei canto, pero o coche xa estaba comprado, non había volta. Claro, porque imagino que teus pais ao principio tomaron mal, porque, bueno, queres que non, ao final é un risco que corres. Sí, é un, a ver, non é agradable para os pais, é un riesgo dentro do que cabe. Sí, se ti dentro de posibilidades. vas como podes, sin sobrepasar os teus límites, pois Claro. estaría Dios se toca madeira, non te dan un golpe fuerte ni nada disso, claro que non teñamos, pero si, entendo que para un pai e unha nai, pois que lle dixas, oye, mira, aquí está o coche co que vou correr, así, xa, en frío. E eles a aceptar ese primeiro momento. Sí, bueno, miña nai un pouco máis botada para atrás, pero bueno. Bueno, dese xa foi moitos anos, xa están máis que acostumbrados, non? O a día de hoxe ainda teñen medo. Bueno, a día de hoxe ainda din, por que non vendes todo? Bueno, eso tamén a muñen a mí e non corro, Non, vai ser que non, é verdad. Aí vou se pode, e se non vou, quedo na casa e punto. Sí, ao final... É unha diversión, é un hobby, se pode ir, vas. Sí, ao final non vives deso, non é imposible. Imposible, totalmente. Cal foi a tua primeira experiencia no mundillo? 2014. Tiñas? Pois botei contas 10 anos, 22. 22 anos. Sí. 22 anos que empezastes a correr? Sí, foi a primeira vez que fui de copiloto. Empezaste de copiloto? Sí, eu empecé de copiloto con un gran amigo meu que se chama Martín Uspech. Conocido tamén lá polo pueblo. Montou a X e todo o rollo e, bueno, pois un ano oye, este ano tens que vir ti, bueno, pois sin problema ningún. E aí xa foi o peor do peor, porque xa foi cando xa máis, cando se tiña ganas, ainda tuve máis ganas. Xa, claro. Cal foi esa sensación de primeira vez nun rally, todo novo, todo... Temblaron as pernas. Mais co quente este de Martín, que sabía que iba a liar por donde fóramos. O freno non conoce, non? No, o de man sí. O de man conocía. Pero bueno, a adrenalina a tope. Sí, e máis os nervios de estar ali de 10, no? Cando empeza a conta de 10 segundos para atrás, aí xa... Xa estás enfocado e xa estamos aquí para adiante. Aí non hai volta atrás, ten que ser. E así foi. E despois, o ano seguinte, corrín con un amigo que é tamén íntimo, que se chama Iván, tal. Deuse a casualidade que Sofía, a muller, estaba embarazada, andaba buscando copiloto, eu mediante un colega. Claro, porque corría con ela. E nada, encareime tamén con ele, o do rallies, o do cocido, máis o de Noia, ou Lalín, non me acordo. E nada, aí xa foi cando xa decidí montar o meu coche. Claro, porque ti empezastes de copi.
Entón estivestes que aprender a ser copy. Sí, bueno, cando fun con Martín íbamos, Daquela maneira. Fomos. Como che deu a idea logo para cambiar de copiloto? E, bueno, chegou o momento, creo que quero justame isto e vamos a... Estuve traballando fora, entonces non podía comprar, o sea, viña os fins de semana, non podía alternar todo, ao final as carreiras e tal, cando vin para aquí, cando deixei o traballo, pois xa foi cando en plan, hai que buscar algo, hai que montalo, porque non pode ser. Eu teño que correr e teño que saber o que é. Xa tiñas esa idea na cabeza, que Sí. pasa que, bueno, Xa xa pasou. o tempo, nin... No, ni un tempo, nin os cartos, nin... non traballaron nada, como quen di, e ao final, isto é un gasto moi grande. E unha dúda que teño é, claro, bueno, ao final, ti cando empezastes como copy, bueno, dixestes que ibades pa diante Sí. fora. Pero, ao final, cal é o papel do copiloto? O sea, porque é o que che lee as curvas, tal e cual, é como se lee eso? Mira, o papel do copiloto para min ten que ser desde que sales do parque cerrado, que che diga por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. Para entrar Eu para eso, a miña rapaza sabe que desde que salimos do parque pechado, aí ten que levarme ela. Non lle moitas veces pregunto, para pola dereita? Si, a pola dereita. A mellor aquí, correndo no rally de Noé. Sí. Que sei por onde é, pero tenme que dicir ela, porque eu son así. Estás, sí. Chegar a tramo é chegar sempre antes, intentar sempre chegar antes para poñer casco, gas, todo eso. Pero a min que me leve sempre que me vai dicindo a dereita, aquí a dereita, no, ali máis adiante a dereita, sempre. Concentración desde o primeiro momento. Eu non, é como se me evadira de todo e dixera, levas ti o coche, sabes, eu vou conducindo e Vas en ela que me automático. diga. Non me quero enrollar, nin saber onde é o cruce, nin... Non, eu prefiero ir á miña bola e que me vai dicindo ela. É así, vamos sempre. É como se leen as curvas. Que é eso de dereita 4, por exemplo. Hai dúas versións, hai quen vai de máis a menos ou de menos a máis. Ajá. Hai unha dereita 1, por exemplo, pois un cruce. Unha dereita 4, pois é unha dereita máis larga. Ajá. Unha dereita 5 é casi recta. O sea, é dependendo do grado de pechado ou aberto. Ok. Hai quen empeza ao revés, unha dereita 6 pois é un cruce e vai baixando. Eso depende, cada un ten a súa maneira. Eu, cando eses días de rally, ese fin de semana de rally, como vives? Podes dormir ben a noite anterior ou como vives esa sensación? Sí, durmo ben. Por eso non Estás teño pensando problema. que mañan teño que facer isto, mañan teño que facer outro? Dormo ben, casi sempre, sin problema. Agora, o que non dorme son os días antes. O viernes, cando, por exemplo, sacrificas, mete o coche no parque cerrado e tal, eu xa quedo-me tranquilo, xa sei que mañá vamos correr. Que está todo Ou que vas correr o viernes o tramo espectáculo, entón non hai problema. Agora, miércoles para jueves, pois aí xa... Xa non son os nervios de correr, senón de que todo este ok. Preparativos, colle isto, non te olvides daquelo, leva repuestos, todo eso. Xa é un pouco máis ajetreo, xa non é nerviosismo, é o ajetreo claro. encima de pensar que levas todo, como me salirá, que non falle o coche. Que non te olvides de nada e Sí. que cheques ali... Todo eso. Sí. Preparativos todos. E o tema de patrocinadores? Que papel hai aí? Un papel grande, unha axuda moi grande. A todos. Desde aquí dou as gracias a todos, a cada un deles, porque si Claro, porque ao final, que media de patrocinadores pode ter un corredor? eso... Os que che deu o coche para pejatinas, non? Sí, eso, as pejatinas que ti queres poñer, que che collen no coche, pois hai quen prefiere unha pejatina pequena de 20 euros e ten todo o coche a cromos. Hai moitos, pero é adiante que non digo que estea mal feito, que, oye, Pero bueno, pois cada mira, un- dan 20 euros, levas 50 pejatinas, bueno, pois, oye, ben, agora, é un Estéticamente. papel importante porque senón a maioría da xente non poderíamos nin empezar. Sí. Un deporte costoso. Claro, porque Sí. ao final ti partes de cero cun coche. Ti compras un coche tal e como está e prepáralo. E prepáralo. De cero. E gastas os teus cartos aí. E vacíalo. Porque esa é outra. Ti corres co coche vacío. O sea, sintes hasta a gravilla. Sí. Canto Eso. tempo tardas en montalo todo? Pois mira, comprei no noviembre e en abril estaba correndo. Bueno, Falamos de que bastante salo de rápido. traballar ás 8 da tarde. Claro. Pois logo apuraste bastante. Sí, ao final... 2 horas de noite... Con que coche corres? Cun Saso. Ah, se con... Cantos anos levas con ese? Pois desde os 2017.
finales do 2017. Empezastes cun? Cando corrín, empecé con Martín nunha X. Empezaste de copiloto no X, E despois xa- montaste Despois un no Clio, Saxo. de copiloto, Ah. e despois foi cando xa montei o meu. Sí. Claro. Pero bueno, ao final, cando unha cousa che gusta, estás Claro. enfocado e da igual que salas ás 8, que ás 10, que É o mismo. se o queres, vale como se Sabes, traballar ás 8 Sí. da tarde con eso de Dios, hoxe teño que facer isto. Durme cachan Bo. impresionante. Se o queres, vas a Sí, por eso eu- e... Tens que é moi esclavo. Isto dos coches é moi esclavo. Tens que estar seguido encima e... E ter idea. Sí, Porque si non- aprendendo. Mira, pois mismamente, cando corrín con Martín, se soupéramos algo máis do que sabíamos daquela, seguramente acabáramos o rally. Sí. Pero bueno, Non sabíamos, éramos Xa. novatos, Xa. levábamos 4 carreiras co coche, ao final, a día de hoxe, segurísimo que arreglábamos e seguíamos. fijo. Pero bueno. E nunca lle quixestes meter outra vez un gusanillo ás pechas? É moi complicado agora. É moi complicado. O home agora non é X, bueno, ainda colle, por ancho ainda colle. non sei Fai que- falta todo o espacio. Sí, Estás non? grande de carallo. Agora, con ese coche que ten de calle, xa nada, témolo perdido. Sí. Síguelle gustando, Sí, De sí. feito, o ano pasado ainda E tú foi leia probar o pena. meu, sabe que comigo que non ten problema, pero deso de volver a comprar o coche, ou comprar algo para correr, Nada. creo que vai ser moi difícil. Bueno, un saludo para as pechas desde aquí. Mira, eu, bueno, a xente que me conoce sabe, a mí me encanta o fútbol. E, bueno, estaba vendo outro día unha cousa así por internet que dicían futbolistas cando están no estadio de 40, 50, 60 mil personas que non escoitan o público, non lle dá para escoitar porque están tan concentrados. E eu quero che preguntar se ti estás tan concentrado que non podes ver as persoas que están fora, esas persoas que están animando, os teus amigos, os teus familiares, velos ou... Depende. Si ao mellor chegas a un cruce e lle tiras de freno a man e ao mellor quedas mirando así Sí. de frente, cando nese momento sí que fai un flash de irse cha vista as caras, pero eu polo resto non. Estás enfocado, estás atento ao teu... Vou e- pensando no que me está cantando o copiloto, pensando no coche que ao mellor que responda ben, que son moitas cousas. Hai moita xente que ve así, eu Sí, cada un así, será... vou atento ao meu e non máis. Cada un facer... Escoitas barrar ao mellor, pero... E motivaste máis. Sabe, sí, a ver, sempre mola que che anime, joder. E o tema de freno de man é unha curiosidade que teño. É máis como estrategia Espectáculo. Ou espectáculo. É por espectáculo. porque ao final perdes tempo, non? Claro, Perdes tempo. perdes esas Bueno, milésimas. depende, a ver, se o faz ben non perdes tempo. Date de conta que entre que chegas ali e frenas e Claro. giras, se ti entras medio girado son en caras. Se ti hai con un toquiño de nada para que deslize o cu, son caras. Pero é por Pero é espectáculo. espectáculo. A min, Encántache. sí. E bueno, xente os aficionados o que van ver tamén é iso. Claro. Porque ao final ves sí. os coches de diante, ves os coches de diante Sí. que andan, que van rápido, e mellor chegan a curva, o que dicen antes, tiran un pouquiño para deslizar e salir xa enfilado. Despois estamos os cabestros como a min. Que é máis importante, o motor ou as mans? As mans. Sí. Sí. As mans é todo, non? Da igual que teñas un o dito bicho, este de... máis vale maña que forza. Efectivamente, pois aquí valen máis as mans que moitas veces o coche. Porque a mellor hai coches, poño o exemplo no slalom, hai coches moi superiores ao meu, con mellores caixas, mellores rodas, mellores suspensión, mellores frenos. Pero Claro, despois non porque- hai Se mans. non hai quen leve eso polo sitio, Ao final o slalom é outra outra modalidade. diferente de, bueno, un circuito cerrado que ti poñenche obstáculos e tens que bordealos, facer 360 ou o que sea, menor tempo posible. Hai menos espetantes ou non? Ou hai tamén Depende do slalom que sea, pero bueno, hai menos que un rally, sí, obviamente. Pero non é... Sí que ahora é verdad que estes anos volveu a resurgir outra vez o tema do slalom, por culpa de que meteron unha copa de coches de calle, Milún e todo eso. E bueno, sempre se suman un pouco máis de coches, claro. Entrenaste en cars tamén, pode ser? Non. Porque, bueno, moitos pilotos profesionales de Fórmula 1 e así, Sí, empezaron pero- en competición de cars. Non dá para non todo. é... Eso xa cobran máis tamén. Obviamente. Pode ser que igual vas un día a No, buscar non, así. non me interesa.
Claro, ao final isto tamén é un hobby. O sea, ti non vives desto. É un hobby, despois outra que non hai moito onde poder practicar, porque, claro, ti cois o coche, vas á carreira e como non teñes contactos ou tal, non podes facer un test, non podes nada. O sea, móvese todo máis por contacto que... Nese tema, a ver, sí que a mellor seguramente que se pedimos e organizamos e tal, Que se pero que claro, se... sí que se fai, pero entre permisos, que tens que ter ambulancia, tens que tal, Claro. al final Que é son todo gastos. Un millón de cousas. Entón, esos gastos non nos temos, por así decirlo, son cartos que aforramos. Pero tamén, por outro lado, prefiero coller, pagar 70 ou 80 euros ou 100 e facer un test, pois a oriente arriba. Claro. E Sí, porque ao probar final, o coche de cara a carreira. ti para preparar o coche para unha carreira gastas moita pasta, pero tamén tens que levar moitísimo material, que tamén son moitos cartos invertidos, para, pois, o mellor no rally tes algunha urgencia. Repuestos de todo. Tens que levar repuestos. De rodas, Repuestos de rodas, de brazos, de palieres, o que podas, o que che deu presupuesto. O sea, que tens que levar o teu coche e outro coche máis. Eu levo sempre fago, bueno. Sempre levo o meu saso de calle, sempre para asistencia. Se fai falta algo que non teña, Quítalo. non é que vala todo, pero, bueno. Xa. Doblas un puente, Sí. pois cambia o puente do de calle para eso. Para algo temos aí esa asistencia. Como notas esa afición? Notas o cariño da afición? Sí, é cada vez máis. Cada vez máis. Cada vez máis por como son ou por como, Sí. como me chamen ou o que sea, pero sí que é verdad que cando vas aí correndo e ves a todo o mundo que che sale a carretera e que che sale dando Ese brazos, Xa. animando e tal, Sí. ese Súbeche momento adrenalina. non hai cartos que o pague. A mí o que me gusta é cando, bueno, non é que me guste, pero cando un coche vai a cuneta, mal asunto, pero cando van os aficionados, Claro. empujan o coche, Axudar. sacan o coche e o coche arranca, é unha... Eso é bonito. aquí sí que hai moito, ves? A afición sí que se volca neso. Sí, hai xente Hai moita xente. moita xente que vai por aí diante e non siquiera lle botan. Claro, incluso a xente que nin conoce, que é No. todo super, o sea, todo super amigos, todo moi guai, un ambiente moi... O ambiente mola. Mola, simplemente. Sí, Xa sí, pelos sí. anos que, bueno, levo na cuneta, carreiras, de todo, ao final conoce todo o mundo. Sí. Ese non é por eso, é por que viron un vídeo teu no Instagram pintando a mona, ou que... E así. E ao final a xente que che conoce, xa che conoce sempre. Algúnha vez che deron outro piloto ou así, algún consello que dixestes ti, que a día de hoxe recordes? Puf, moitos, pero nem mal. Algún así, destacable? Non me acordo. E algún vez quedases fora de algún rally por algún piloto? Por que che deran un golpe, por... No, casualmente, de todas as carreiras que teño, que, bueno, son unhas cuantas, no tema dos rallies, quedei un rally fora, que foi no rally de Botafumeiro, no último ano que se fixo, no penúltimo ano que se fixo, por culpa dun exceso de penalización, porque me rompera a tubería da gasolina, tal. E ese foi o único rally que tuve que... Bueno, máis en Ribeiro o ano pasado, que tuve que reenganchar porque agora puseron unha opción de Super Rally, entonces podes reenganchar ao bucle siguiente ou ao día siguiente. Como é esa opción? Eso é ti rompes no primeiro tramo ou no segundo tramo e podes reenganchar para a seguinte sección. No, porque antes rompías, non Acababas. daba a primeira Antes curva, rompías, chao, como acabouse. si rompes na salida, Sí, acabouse. acabouse o rally. Agora non, agora hai esa opción de Super Rally, poder reenganchar e bueno, pues, Estás a favor obviamente, ou en contra estás a disso? favor. Eso está ben, porque ao final... Porque está en É fora unha de putada. Galicia, hai non, porque non hai aquí. Sí. Xa, Pagamos claro. ainda incluso máis Exacto. de inscripción que é fora. E depois tamén o esfuerzo, despois de tanto esfuerzo, tanto traballo, tens a mala suerte de que batas na primeira curva, vai ser todo garete. No, de que batas, no, por exemplo, na salida mismamente, Sí. que rompas un palier, Hmm. que leves a mellor 2 días probando o coche, chegas ali a salida, rompes o palier, pois ter a opción de, Xa. xa que non correstes e pagastes, polo menos podes salir mañán Sí. ou pola tarde, sabes? E correstes fora de Galicia? Non, Non. non cheguei a dar. Non, Non. cabe esa posibilidade. Non Como sei, ves? o día de mañán, pois, a mellor sí, un rally sprint deses dos que fan Asturias ou así, tamén me gustaría, pero bueno, eu prefiero os claro. É o rally os daqui, porque son os daqui á volta e... Porque son daqui, si non... Sí.
rallies afora, pois, só corrían o Botafumeiro, que era o de Santiago, e máis o de Ribeira. Pero de noite non se pode fallar. É o clásico. E tes algún ritual? Ou algunha manía ou algo antes de salir a correr? Manía teño unha, así, é o cristal. Cristal. Parabrisas. Parabrisas, teño que limpalo eu por dentro, non lle pode tocar nadie. Solo ti? Teño unha manía que non, desde o primeiro rally que me pasou, empañábase porque non o fixen eu, e desde ese rally nunca máis. Manía, é a manía de poñer os arneses sempre fora, de botar os arneses por ao lado para sentarme despois a mano. Eso sí, son dúas. Solo teu ou tamén o do copi? O meu. Na carreira, cada un. Cada un fai os seus rituales, cada un fai as súas cousas. Que atender. Eu teño bastante o que atender. Xa. Sí. Así, non teño máis manías. Gustaríache que nun futuro próximo ou lejano, da igual, que houbera algún cambio no mundo do rally? Algo co que non estés de acordo, que dijas ti isto podes mellorar, isto non? Sí, hai varias cousiñas que se poden mellorar. Por exemplo? Penso que sí. Tema de inscripción. Penso. Que lle pasan as inscripcións? Pois mira, agora meternos un GPS, agora tens que ter o soporte do GPS que lle tens que comprar a X marca. GPS para? Por un lado está ben, porque estás localizado en cada Para que non andes co coche V? No, ou simplemente a xente que corre nas copas, son todos igual, pois ten todos o mesmo coche ou tal, pois que un que non poda atallar por un lado ou calquera cosa. Ou que ti cando sales do tramo que non vayas por donde tens que ir. Claro, vale, o sea, o GPS para dentro da carreira. Efectivamente. Ok. Está ben que o vexo ben e tal, pero esos gastos, pois, oye... Invertilos noutra cousa. Outro lado, tamén. Claro. Sí, mirar un pouco máis, por exemplo, o tema de seguridade, que agora estánse metendo un pouquinho máis. Eu que sei, hai cousas... O tema, por exemplo, do slalom, que é o que máis... Ao final é no que máis me movo. Pois, tema de seguridade, se queren seguridade para nós, tanto como os que corremos arriba, pois, tela para o resto. Non meter coches de calle así sin máis, nin máis, sin un marco, vale, teñen que meter os arneses e tal, pero, oye, estamos pagando, teñen opción de que, teñen opción ao premio gordo, o sea, imagínate que os 4 ou 5 primeiros de diante teñen un golpe, é un slalom con poucos, con pouca xente, e un coche de calle se mete aí. Está ben, sí, pero non está. Xa. Tema sustos, tiveste algún susto algún vez? Moitos, non? Cal foi o máis gordo? O máis gordo penso que foi este rally de Noia. Este último? Sí. Que se pasou? Bueno, no, perdón. Foi no 2020. 2020. O ano do COVID? No, foi neste ano, no 2022. Ajá. Abreuse o meu capó en cuarto. Neso foi o susto máis grande. E tivestes que parar, claro. Frenei, vin que baixou o capó e seguín para diante, e ao pouco volveuse a medio levantar outra vez e parei outra vez. Eso porque foi? Jodeuse o engancho ou calquera historia? No, un despiste aí dun da asistencia. Porque víase na cámara on board como se iba batendo e ao final foi, aflosou e abreuse. Imagino que ese segundos que se che levanta o capó... Claro, non ves nada. Non ves nada, e máis aparte non podes ver nada, porque entre o Hans e os arneses e todo, ti non podes abaixarte. O sea, estás anclado aí ao asiento. O único que tal, mirar por ao lado, ver a cuneta, intentar arrimar e parar. Vaya follón. O sea, tuveste suerte. É incómodo un coche de rally? Depende dos vaqueros que compres. Mira, acórdome ben, cando corrín con Martín, era claro... A Martín sí que lle é incomodor, Martín cando corrín con Martín eran vaqueros tubulares, o sea, era tubo, e ao final era... Como tubo? Sí, a estrutura do vaquero era tubo, agora son de fibra. Sí. Bueno, pois, acórdame que me doera o cu de ir sentado ali, pero non, por norma, polo menos os meus son cómodos. Haberá xente que dixo que variedade. Haberá de todo, pero claro, vas aí dentro,
Eu imagínome que Vas teso, na miña ao final. cabeza que vas todo incómodo. É como se te amarraras á parede. E ao final tamén vas co mono, co uniforme, non? Levas mono, levas roupa inífuga, calcetines inífugos, todo. Correndo en verán ou en inverno, cando sea, tes que afogar aí dentro, entre os Co nervios, mono, sí. tal, e tal. Co mono, si, pero a inífuga ao final é como se fora unha térmica. E fai calor, pero ao mesmo tempo tamén, sabes, como que disipa Más un pouco fresco. o calor. E despois no inverno dá a vida. Xa, Cando claro. polo mono Pero no dá a verán vida. afojas. No verán, sí. Mais nas carreiras que máis calor fai, que é en agosto, setiembre, por aí, saco, tenho que sacar o mono, senón neste fin de semana pasado, fai 2 fins de semana, que fomos a Laracha, facía un calor tamén terrible, pois eu estaba que inífuga, non estaba... Xa. Facía calor, pero non... Pero correndo? No, Correndo tens que levar todo. claro. O sea, non a podes quitar. Non. Os guantes, o sotocasco e todo. Vas aí, o único que se che ve é a cara, nada máis. Nin as mans, os guantes e todo. Xa. Claro, ao final tamén, bueno, non, iba a dicir que che impide ver, pero ao final non. O sea, me refiero, por exemplo, pa xente e tal, ves igual. Si queres, ves, me refiero. Si, o que ves ca vista, porque o Hans o que che dá, dache moi pouquinha mobilidade. Para Vale. que? Para en caso de golpe ou tal, que Claro, non se che mova o non cuello. lesionarte. Pero se vai amarrado co arnés, entonces non che dá para gesticular e mirar para Xa, Claro, así, sí. Estás ben comunicados cos cascos con... Sí. Claro. E a comunicación ca copilota é boa ou... Ben. Porque, bueno, hai vídeos que se ve que... É moito el verdadeiro, tal, Hai pique, non? é igual. Eu vi algún vídeo por aí rolando que vese que o piloto discute co copiloto Sí, e cosas así. a ver, É normal tamén, non? Ao final. sempre hai un típico escenas de matrimonio. Que pasa? Que eu non teño tampouco vídeos así de... Sí. Gravámoslos, pero sempre me quedo con eles, non subo ni nada. Tes unha E cámara. sempre hai algunha discusión, ou Xa, fai-me sí, caso, imagino. hostia, que non é verdade. Sempre hai algunha discusión. Bueno, pero despois sales da carreira e todo ok. Sí, é no momento. Sí, claro. Eso é enfado de hora e xa está. É que era aí. Ve os vídeos despois cando chegas a casa. Para 50 ver... veces. Sí. Sí? Fallei aquí, 50 aquí veces. podía facer isto, aquí podía facer outro. Canto tempo pode No. durar un vídeo? Depende do tramo. Se é un tramo de 13 km ou 11 km, depende, hai uns de 8, de 9, depende do tempo. Non sei agora, a verdade. Podes ter nervioso cando revisas? No. Non? Estás tranquilo? De feito paso mellor. Porque me río de mí mismo moitas veces. Cando nós empezamos non había tanto de Sí. Instagram. Bueno, Xa, claro, ora é unha axuda Antes tamén. Agora é moitísima axuda para o tema de patrocinios, pois os colegas que che ves Tamén, nos vídeos, claro, sabes? que a xente che Ao final, conoce, tal e a cual. xente darse a conocer, Claro. ao Ao final mira estás... que leva a publicidade e tal, Sí. é lo de que é esa publicidade. Claro. Entran, miran, Buscas, sabes? pum. Entón, ao final, Ti pensaste algunha vez en renunciar? Porque ao final é un hobby. Dache máis gasto que beneficio. Nunca. sempre dicen que o coche, ainda que este na casa, non dá gasto. Xa non correrás. Xa non correrei, pero o coche na casa non dá gasto. Tu nai non opino mismo. Vende todo, vende... Mamá dar igual. Mamá dar igual, papá sí que xa... Leva o peor. Te leva un pouco máis. Vanche ver Non os bares. queres, non sei que. O que poden daqui de nove, sí. Disfrutan ou pasan o mal. Bueno, eu vi un vídeo que me estaban grabando mal no pasado. Sí, ao Al final... final, cando ven un vídeo dunha horquilla ou así, que tira de felamán, o primeiro mi, non sei, agora. Sí, e máis tamén ver a reacción da xente, a xente apoiando e... Sí, a máis ves os amigos Sí. todos, que se xuntan os amigos todos para Claro. ir a verche e tal. Mamá máis papá xa sabe que van ir, xa están, xa van Alerta. saber algo, sabes? Xa, ou a nai de un que fala co outro que só veu pasar, ou... Eso justo tamén. Mais non me tolean, non me chaman ni nada, chaman ao final do día para saber que tal a carreira. Cando xa está todo tranquilo. Sí. Teño contacto con meu irmán, obviamente, por si calquera cousa Sí. ou tal, pero todo ben. E como levas, como é o tema de compaginar a velocidade ca toma de decisións? O sea, porque ao final ou fas ben ou Eso é- estás... Ya, falo e punto. Sabes che solo, A min inercia. salme. Si chego ali, dijo, pois... Chego en terceira, vai subir a segunda, tan pronto ibas a segunda, xa, tiro de Pero- frenar, xa... Xa é cuestión do tempo que levas ou eso ten que vir de serie?
Eso tens que facelo antes, non? Mal vas. Pero bueno, sempre no coche de calles sempre me gustou ese pintar un pouco como Lavabas... Espectáculo. Estes anos, os anos que nós tiñamos carné, que era outra época na serra, non é como agora. Estaba a serra un pouco máis tranquila e tal, sempre había pois o típico pique, ou vamos para ali para aquela horquilla e veña pasadas para arriba e para baixo, entón ao final ven de aí xa. Xa, estás entrenado. Xa, curtido un. Como preparas os rallies? Como entrenas? É moi tranquilo todo, non é... Non me poño nervioso, nin nada, eu entreno, chego ali, estou a esquerda 4, estou a esquerda 5... Entrenas algo fora do coche? Ou... Quero dicir Pode haber que baixe en algún tramo que ves algo complicado e que queira baixar a mirar. O resto é... Bueno, ao final... Non son destes dos que van a 30 pasadas ou 40 pasadas. Sí. Non, eu entreno as 3 veces que podo e fora. Incluso 2 de tomar notas e entrenar unha e dicir, isto só está. Que para exigente. Teño claro, non hai nada que cambiar. E vas para o siguiente tramo, entrenas, que non che quedou claro, volvemos outra vez. Que dudas? Volves outra vez. Non son de... Total, eu ao final non vou correr. Vou pasar o ben. Xa, claro. Disfrutar, pasar o ben. Non sofro nada. Xa. Claro. Antes pregunteiche si recordas algún consello que che dera e tal. Que consello darías ti a alguén que empeza agora neste mundo? Que non faga. Por que? No, a ver. Eu apoio a todos os chavales a que se queren que o proben. Ahora, que empecen desde abaixo. Que non se queiran subir a parra, nin montar nun coche que... No, eu son partidario de empezar como empezamos casi todos, me parece. Desde pequeniño, pois, ou se che gusta, empezas con un motor de serie, unha suspensión algo que tal, frenos importantísimo, e ir pouquiño a pouco, así que vais collendo experiencia, pois vas avanzando. Bueno, como a vida misma. Como a vida misma. Levas paus, sí, pero deses paus Aprendes. Pois isto igual, rompe, arregla. Sabes que eso, se rompe, sabes como vas a arreglar. E isto é todo así. E se tuveras, ponte no caso, que tuveras un presupuesto moi limitado, en que dirías ti que é o fundamental invertir? Porque ahora, por exemplo, fixastes mención aos frenos, que é super importante. Frenos e rodas. Frenos e rodas. Por que as rodas? Porque é algo que non... É o que te está levando na carretera. Non dixo que se compren unhas rodas buenísimas, nin dixo que tal, pero tampouco unhas rodas decentes, ainda que sean usadas, pero polo menos ter algo que che agarre contra o asfalto, porque, a ver, hai moitísima xente que sale con rodas de calle, non dixo que non. Ahora, para mí, personalmente, penso que é un perigo. Hai a xente que lle vale para todo, por iso. Eso, cada un que gaste no que queira. Claro, ao final invirtes menos, se invirtes menos en roda, ao final ti vas ter que sacar máis das mans. Claro. E non agarran o mismo, todo. É moi diferente. É un mundo bastante complicado tamén, É como a todo, empezar por abaixo e ir subindo pouco a pouco. Que vas mellorando, pois melloras outra cousa. Eu empecé co coche de serie, só con un grupo corta, unha relación, que cortaba un pouquinho máis as marchas, e nada máis. E así fixen 1, 2, 3, 4 carreiras a primeira vez. O ano seguinte, pois a mediados de ano, pois comprei unha caixa, montei unha caixiña, con autoblocante, xa se empezou a poñer a cousa un pouquinho mellor, xa empezamos a ir, e despois pasou 2 anos ou así, e foi cando armei o motor, e sí, pero ainda así non son eu capaz de levar o meu coche a fondo. Que proxectos non eres capaz? Que proxectos tens agora para o futuro? Facer algo ao coche, cambiar de coche, seguir correndo? Seguir correndo e seguir... Non tens ningunha meta de gostaríame ganar X carreira, conseguir isto ou outro? Sempre tens unha meta de, oye, pois, vamos lá, que é o que me gusta, pois, chegar ali e... E comelo con batata. Subir do podio, xa sei o que é, gracias a Dios. Nunca cheguei a primeiro, si que estuve no podio, de terceiro varias veces, a agrupación pois sí que xa as teño ganadas, e todo o rollo, pero sí que me gustaría bater. Ahora, hai moito que correr contra esta xente que leva moitos anos. Son campeóns gallegos e non... E teñen outras máquinas tamén. Sí.
No, a ver, non teño tanta máquina tampouco, pero ao final a experiencia é o que falamos. Claro. A experiencia vale moito, e as mans valen moito. Pero hai que andar. Tema ego, subes algunha vez a cabeza. Diste, joder, pois igual son un puto Alonso da Serra. Nunca. No, a ver, eu... Ni non teño creído, ni nada. Mas tampouco eres unha persona super pública, porque ti, por exemplo, nas redes apenas subes. Poucas cosas. Sabes de ti por si vas a un rally. Non sabes as horas que eu meto debaixo do meu coche ou da rapaza. E non son sufridas, son de pasión, non? Sí, eu collo, sendo altavoz, poño música E a funcionar. e poño a traballar. A carraca. Teléfono, olvídome del. Non... Sí, no, o teléfono moito non... Non son moito de publicar esas cousas, nin do que fago, nin do que deixo de facer, non. Porque non che... Porque che dá igual, ou porque non estás de acordo, ou porque... Porque me dá un pouco igual, a verdade. Dacho. Se tenho que subir todas as veces que a mellor estou co coche e dirán, este tío que aburrido. Solo fai eso, non? Sí, a verdade é que Só sí. estás co coche? No, pois mira, veño de traballar, salí de traballar, tal como vim, se me puxen co coche, cenei ás 12 da noite ou a 1 da mañá, fun pa cama ás 2 da mañá, E mañá outro día. e mañá outro vez igual. Días previos a carreiras son cousas así. Entonces, que vas publicar? Xa, claro. Sí, moita xente, pois, ao mellor interesaría, ou axudaría, incluso, sabes, de cousas que fago, non digo que non. Bueno, pois pues estás aquí, hoxe. Eu sí, no que poda axuda a todo o mundo. Eu eso sí que non teño problema ningún. Que guai, que guai. No, si ves en plan un chaval cos Sí. brazos abertos pa xente, sea rally, sea... Quen me conoce sabe. É xente que ten coches e que me dixen, oye, Santos, Aí estás. que eu, sin problema ningún. Eso Tanto está que sean ben. boas personas, xa está. Tamén vos chaman para moitos eventos tamén, non? Tema festas, tema... No, presentar pois, os coches. mira, que fai 2 anos que foi cando empezamos co tema do Concello, porque gustábame que se dera a ver, porque ao final, se nos poñemos a mirar, Xa. Concello, festas, foliadas, non sei que, Non se mete moito no rollo. pero non estás vendo un deporte. Claro. Estás vendo fútbol, estás Sí. vendo tenis, estás vendo... Pero Ao eso final- pasa con todo, ao final, no telediario, vamos cos deportes, que sale fútbol. Sí, a ver, Acabouse. eu digo, é o primeiro deporte que hai no mundo, vale? Pero, joder, Hai que darlle un A ver, poquinho de hai máis visión diso. aos a outros. isto estés, pois, como a min, levo desde o 2017 todos os anos correndo, sin parar ningún ano, pois, oye, fai 2 anos, dou-nos a oportunidade ao Concello de patrocinarnos, pois que menos que facer unha festiña Claro. ou algo. Saleu ben, dentro do que cabe. Este ano quixemos volver a facelo, pero quedou mal, un pouco mal o tempo e tal. Xa. Xa sabes que Galicia... Pero sí que me gustaría que se dera un pouco máis a ver. En plan, tema de, pois mira, eu teño varios terceiros da general, teño... Sí, e máis, Varias joder, cousas. ao final tamén na Serra, por exemplo, sí que agora, gracias a Dios, están pois premiando os deportistas e tal. Bueno, Claro, non a todos, que aí é o que vou. Vamos que, pois, por algún Bueno. casual ven máis. é verdade. Pero sí que estaría ben que se reconoceran todos os deportes, porque ao final é un mundo que aquí se apoia moito, pero que tampouco está o suficientemente visto. O sea, ao final, No, si non, está- ao final unha- son máis pérdidas, Unha, eso por non algo. está visto, e outra, ca morea de cartos que gastamos, porque Claro. gastamos Sí. unha salvajada, non creo que ningún deporte dos que hai Que no va. Concello da Serra Non que se gaste o gasta. que gastamos nós. É máis, Xa non é só normalmente por os cartos, deportes... pero é por dar a visión, por exemplo, aos patrocinadores. Claro, pero é que, refiérome, normalmente os deportes van por clubes. Pero é que aquí eres ti solo. Sí. No, Ti non aquí tes eres alguén Aquí que che eres ti. respalde económicamente. Nada. O sea. Os que nos Claro. respaldan son os patrocinadores. Claro, é o Os único. únicos. Claro, É pero o teu ti eres bolsillo. o único responsable de pasta. Teu bolsillo é ir a traballar e ganar para iso. Claro. Home, fai o que dixía antes, fai 2 anos, sí, pois darnos a oportunidade, pois eu dixenlle, oye, pois mira, xa que hai isto, pois mira, podemos facer isto e tal, accederon, moi ben. Claro, eu supoño que ao final tamén o que necesita xa non é visibilidade, sino presión. Porque da xente sí, moi ben, pero ao final, pues... Non me vou meter en charcos que no, pero... pero a mellor sí que un pouco de Pero toda a presión. soltaron antes, calenta, bueno.
Joder, ao final a xente apoia moito, pero se non hai unha presión de oye, estamos aquí... A ver, a mí o que máis me fastidia é de que non se debe ver o deporte. Sabes? Porque ao final é un día ao ano que te están fastidiando, ou 2 días ao ano que te están fastidiando no concello, que te están dando de comer aos bares, aos restaurantes, aos hoteles, gasolineras, porque pasamos por dúas gasolineras. Dadevos de conta que nós é o que gastamos. Claro. Ao final, dalle de comer a todo o pueblo. Xente que queda a comer, xente que queda a dormir, xente que quedou a noite a dormir e foi tomar algo porque estaba ali, aproveitou. Os hoteles a reventar. Xa non hai onde meterse, pois teñen que ir para a serra, para o Cruceiro de Roo, ou buscarse as cabañitas, ou o que sea. Entón, ao final, eu creo que é iso que lle dá a vida ao pueblo. Claro. E a parte deso, despois nós, obviamente. Darlle visibilidade de que, oye, pois mira, hai, non sei cantos somos, 6, 7 chavales do concello que levan a publicidade do concello, bueno, pois mira, vamos facer unha festa tal día para que a xente poda ver os coches e que nos den a conocer as súas historias ou o que sea. O que falaba eu con un do concello, pois mira, ter unha xornada como se fora de portas abertas. Cos coches ali, para que os nenos podan verlo, para que lles expliquemos, ou o que sea, é dar saber. Simplemente dar saber, levar o coche ali, expoñelo, sacarle 4 fotos a xente que o poda ver, que nós digamos 4 cousas. Sí, ao final dar saber tanto pilotos como deporte en sí. E tamén para a nova xente, só ven o rally o día do rally, non ven o que é detrás. Claro. No, eso non lo sabe. Eso só lo sabe quen está nas ídones. Pero como diste, se o Consello inicia unha actividade onde poden ver os coches e onde os pilotos podan falar un poquinho ca xente, tamén pois, poden ver o que hai detrás. Un neno deses que ten 14 anos ou 15 anos, pois dentro de 4 ou 5 anos, digo, hostia, pois, pois gustaríame correr. Exacto. E a mellor non é o seu soño, pero vai na facer. Mas tamén supoño que sendo xente local tamén di, joder, non está tan fora do meu alcance, sabes? Non é algo soñado que ves no móvil, que ves en YouTube, que tal. Ao final, velo en persona. A min, bueno, personalmente, os dous, cando me vedes a min de festa? Xa, non. Verche é imposible. Eu vejo no rally. Agendarche pa hoxe foi... Eso, a ver, eso unha, non? Que xa hai que cortar de, bueno, pois... Económicamente non somos moi fuertes, pero hai que cortarse de outras cousas como para manter o hobby. Manter o hobby. Nadie é rico aquí. Xa. No, desde... Sudor. Desto non se vive. Esperamos que agora con este proxecto que iniciamos nós, a ver se podemos impulsar un pouco. Ojalá. E a ver se podemos facer algo aí tamén. Todo axuda, a verdade que... Pero bueno. Desde que montei o coche hasta houve 2 que vou mencionalos, pero houve 2 persoas que viñeron á tienda e me dixeron, oye, que me enterei que compraste un coche de correr, que fixeste unha tal tumba. Oye, canto che podo aportar? Eses 2, desde o primeiro día. E ainda non salira ao coche e non sei quen o dixo. Apoiando. Foron 2 dos patrocinadores que viñeron e levan aí sempre. E hasta o día de hoxe. Hasta o día de hoxe. Que guai. Pois eso é porque confían, porque ven que hai algo aí. Mais porque os dá saber. Non é só eso. Xa, pero me refiero, eu se fora patrocinadora non estaría no coche de calquera tampouco. Quero che dicir, non? Por que pensas? Depende dos cartos que teñas. Home, sí, non. Por que pensas que esa xente na serra ou en outro lado tenxe ese cariño tamén? Porque é o que di ele, igual eu non vou teño unha empresa e non vou meter os meus cartos. Pero mira, ao final, ou por conocido, ou porque compras ali, ou porque é amigo do teu pai, ou X motivos. Podes ter moitos motivos. Quitando eses 2, pois o resto, pois mira, un conocido, outro que tal, este porque é da serra, creo que pode virlle ben. Ao final, é o que lle dixen é o que lle dixo a todo o mundo. Ao final estás levando a tua publicidade por todo Galicia. Claro. Porque eu vou a Fene, vou a Laracha, vas a Rianxo, o sea, andas. E máis agora, como falamos antes, co tema da tecnología, en Instagram ves un vídeo e aparece neumáticos Manolo ali no teu coche. Claro. E dá a ver a todos lados. Pois mira, este leva o coche ali a cambiar as rodas, ou que sea. Exacto. Eso é así, a publicidade é publicidade, ao final. Claro. É visión para... É visión para a xente que, pois, olha, que se queira informar, olha, pois mira, bar non sei que, pois mira, está ben. Exacto.
apunto aquí, a mellor o fin de semana que ven vou comer. Claro. Iso é así. Eu solo, non sei rían, eu solo teño unha pregunta máis, que creo que non xa fixemos, que cal é a túa carreira favorita do ano? Creo que aí fixeste algún giño de noia. A ver, non é, eso non se pode cambiar. Pero por qué? Porque é ao lado da casa, a xente... Unha porque é conocido ao lado da casa e a afición é... Son os amigos, Son amigos, se non son amigos son conocidos, sabes quen é. É xente da redonda. É xente daqui. É o que máis disfruto é eso. Teño outra tamén, que é de Guitiriz, que esa carreira, os lados de Guitiriz, que tamén é o que máis me gusta. Sí? Por algo concreto? Sí, porque se me dá ben, e despois, porque, bueno, tamén teño varios puestos vos ali, terceiros, e, bueno, o ano que foi da pandemia, pois, fiz non sei, está aí, pois... 20. Sétimo da general, primeiro da agrupación 6 e todo eso. Non co meu coche, senón co de Tamara. E, bueno, eso queiras que non dache un chute claro. de recordarte deso. Como foi ese ano da pandemia? Porque, bueno, para moita xente foi un ano raro, ano difícil, pero, bueno, a vos tamén vos perjudicou. Como correste? Por lo menos pola gasolina. De feito, empezaba o ano, non quería correr hasta Noia, e ao final, bueno, Tamara medio que me convenceu para ir a correr Coruña, e dixo, bueno, pois veña, vamos un rally fora daqui da casa e tal, e animei, e dixo, bueno, pois veña, vamos a Coruña. Fomos a Coruña, un rally ben dentro do que cabe, e despois puxámonos, acórdome perfectamente, era o rally Miss de non sei que, ela tiña o coche desmontado, casi de todo. Puxámonos a traballar unha semana de locos para poder acabar o coche, e o jueves din que non se pode correr por culpa do coche. Pauazo. Un pau tremendo. E nada, e despois montamos o coche, claro, tens a licencia paga, claro. patrocinadores tens os pagos, pois os cobrastes... Que pasa? Devolveche? Ou quedan aí? Bolsillo. Queda aí. E claro, aproveitando de que se iban facer dúas pruebas, pois, se son as únicas que hai, vamos. Vamos. Coche xa temos, licencia tamén, e que máis nos dá? E ao final o feeling o ambiente que hai nos rallies de pasa calquera cousa, estou aí, axúdoche que hai no público. Cos pilotos de rally igual, ti por exemplo tes con calquera piloto moi bo trato, hai ese ambiente. Sí, normalmente. Non hai ningún, este é un cabrón, Bueno, a ver, hai de todo, hai de todo, pero bueno, eu, polo que podo falar, polo que levo de carreiras e tal, tanto no autocross como no slalom, son os sitios que máis, por así dicirlo, se axudan entre eles. No rally xa un pouco, como xa estás un pouco máis distante, un entra máis tarde, o outro, no autocross e no slalom, como estás todos juntos, xa, vedes máis. Al final estás todos ao mismo tamén. Sí, e máis, bueno, como somos menos tamén, conocémonos xuntas un pouquiño máis, por así dicirlo. Claro. A verdade é que tanto no autocross como no slalom. No autocross xente medio campechana, boas personas, e no slalom igual. Eso non ten nada que decir. Bueno, Santos, eu por mí non, eu creo que hasta aquí chegamos, foi un placer teche aquí, a primeira entrevista. O que sí é que ao final de cada entrevista imos facer pois unhas preguntas un pouco máis que a xente seguro que lle interesa máis o salseo. Entonces, deixamos aquí, temos nunha taza varios papeles nos que vas coller cunha pregunta. Non se vamos preguntar cantos fillos tes por aí. pero, bueno, algo curioso por aí hai. A ver que anda por aí. Que pão? Dios. Levaste mal con algún piloto? Bueno, esa sí, foi unha que puse preguntar antes. Algún pique aí que cando ves diste este tipo? Sí. Sí? Bueno, sí. Levame mal. Pero non é que me leve mal, pero é que fai cousas que hai tensión. Que non se poden facer e que as ves o mal. Bueno, non sei o días, pois
A moitos recordarase porque armouse un cisco contra miña, pero fun o único que protestei. E, bueno, ao final, por esa protesta, pois fixos unha mellora, que ao final valeu a pena, encareime con moita xente odioume, queiras, pero valeu a pena para Bueno, eso está ben. facer Claro. Hai veces que hai que poñerse así para que as cousas funcionen. Cambien. Sí, pero non todo o mundo acepta. Bueno, Bueno, E claro, ao final, ti e máis eu somos iguales, máis ela, somos todos os Sí. mesmos. sí. Ninguén é máis que ninguén. No, no, no. Ese é o meu pensamento, entonces, non porque ti seas máis que a min, xa vas a estar... vas estar por aquí, no, vas estar igual que a min. Claro. E iso moita xente non entende, por eso, esa pregunta... Pero bueno, Pois nada, me antes. levo ben con todos, Bueno, pois hasta aquí. Xa che dixen antes, un placer terche aquí, gracias por aceptar a nosa invitación. Un placer a vos. E nada, espero Moitísimas que gracias. che vaya genial e a ver se chegamos aí no podio aí Profesional. arriba. Ojalá. Nada, un Un saludo, placer. Santos. Gracias. Esto vai coca su correr, Pensamos, nos dixe ojalá o pollo Hostia! Aí, hostia. Ei, ole! Pois nada, logo, aquí xa estivemos. Veña, por a sombra. E fálame sempre.